Ola, Chuses, hoxe temos aquí unha chavala que di que está en marcha por Galiza. Hola, Ana. Hola. Que tal? Que se te ve pola barbaza a ti? Pois que te ves. A mí personalmente? A ti personalmente. Joba, que honor, tal. No, menor é meu. Pois, con este plato. Bueno, a ver, montámoslo como podemos, sempre. No. Porque estamos solteros, Está genial, encántame. Ai, a Katy, chamase Katia. Ah. Deron de agasallo de aniversario. Está guapo, verdad? Ten guitillo e todo. Está bueno. Uns Pokémon, justo che Pokémon, justo contra Pokémon. Sí. En serio? Sí. Pois... Tampouco que os vira moito, pero alguna vez sí. Cando fun máis de Son Goku. De Son Goku, xa. E de Arale. Cando ainda traducían series en la gallega. Sí, cando a galega, pero non tiña algo de programación infantil e juvenil. Xa, non como agora que está así un pouco tirando de archivo e o novo que hai. Que raro cando... Porque os do PP apoian tanto o galego. Os larpeiros, a ver, os rapaces se poden ver larpeiros, pois tamén. Home, aprender a cociñar está ben. Sí, pero non sei pero como. hai que adecuarle un pouco o contido, non esperar que consuman calquera cosa. É que o país é moito máis moderno. Bueno, se xa cambiamos a partir do 5 de abril, non te preocupes. É que somos moito máis modernos que realmente a xente que a imaxe que damos de nós, sí, na sí. galega. Féndose galega é todo o señor aí larpeiros veña, que eu vou tapo con larpeiros, pero... Sí, Bueno, hai que reducir, non é o peor. larpeiro non é o peor, pero Land Rover si é o peor. Ai, non te gusta el rock. Land Rover si é o peor, despois se falan. Bueno, temos así os contidos xa planeados, pero primeiro quería facer así un par de preguntas sobre temas super trascendentais para a poboación galega contemporánea. Parece correcto? A ver, adiante. A ver, aquí a xente actualmente fala moito da galeguidade e sobre o que é ou non é a galeguidade, porque hai moita xente así, por exemplo, en plan a xente así do PP ou así, ou bueno, non xente especificamente do PP, ou mellor son de Vox ou algo así, que din que claro, que el BNG e los gallegueiros antes que se apropian en plan de la galleguidade del gallego, cuando ellos aún nunca lo hablaron en la vida. Que se apropien eles, verdad? Que se apropien eles, porque isto claro. é software libre, non? Que calquera pode usar, non Xa, ten é exclusividade. software libre, tal, é verdad. Non? Pero non sei por que non lle parece así un software atractivo a moita xente. Costalle similar. Porque Eta. eu creo que no fondo moita desa xente é acomplexada. É autolimitada. Sí, non sei por que debe ser galego como algo que nos limite, eu creo que é algo que nos amplifica no mundo, Xa. non? E que ademais Que nos da e os galegos e galegas somos moi coñecidos polo mundo adiante, non? Xa. Un vai a Argentina e aos españois chamanles galegos, Xa. que supoño que esos de Vox, seguro que... Como que gallegos? O mellor aí se escandalizan, entón... Eu nunca entendín que isto nos limitara. Nós somos galegos, outros son ingleses, outros son franceses, outros son vascos, cataláns, en fin, a diversidade forma parte do mundo, non? Xa. E é un orgullo ser galego. A ver, se é un orgullo ou non, é o que che tocou outros que Sí. Bueno, tamén podes renegar, non? Xa, claro, que sí, que somos españoles, o gallego, pero tamén español, Que non me quiten lo gallego, non me quiten lo español. Entón, para ti, que é, como portavoz nacional do BNG, bueno, ou como ti a título persoal, non, claro. Que é a galeguidade para ti? Pois a galeguidade é sentirse deste país, non? E vivilo con normalidade e defendelo con orgullo, nada máis. E logo nos, eu digo, un galego pode ser quen queira, que veña aquí, que este disposto a integrarse, a participar desta cultura e a enriquecela. Para min son unha cultura aberta. E hoxe en día tampouco existen identidades. Nos temos a nosa lingua, a nosa cultura, pero a nosa cultura é permeable ao que pasa no resto, non? Vemos aquí como recollemos ritmos de fora e os facemos nós. Claro, obviamente. Eso é galeguidade tamén. E para ti, xa que estás aí? Para mí a galeguidade que é... Uf, madre É que é mía. unha pregunta moi difícil. Que duro, xa, eu non espérate que responda. Para mí, eu teño moi claro que para mí a galeguidade é todo o que teñe que ver coa lingua, non? Mas que a sociedade que se considera galega. E coa cultura. E coa cultura. E coa maneira de entender o mundo. Xa, Por coa maneira de exemplo, que sei, entender, eu sempre penso, Paco Vázquez era antigalego. Sin embargo, levaba a galeguidade na súa fonética. Era imposible non saber que ese señor era galego. O sea, tampouco podes fuxir do que és, non? Xa. Sí, é verdade que é como unha se pregunta moi entende. difícil. Non sei, nunca entendín ese debate que temos, non? Porque a ninguén lle preguntan que é a españolidade. Xa, que é españolidade? Que é a francesidade? Claro. O sea, por que temos que ter esos Comer debates? baguettes, levar boina. Fijó, que é ser español? É dicir, que son preguntas absurdas que nos Xa. plantexamos a veces, perdón, pero quero decir que a preguntas es absurda. É unha pregunta absurda. Non, pero que digo, que nos mesmos temos debates con nós que son
un exemplo Xa, de que hai sí. cousas aquí que non funcionan con normalidade. Xa, non? claro que é eso. É como cando Xa, o que ten inventan que contar é palabras eso. no galego, non? Xa, inventen, en plan... Ou andan cambiando Ai, a norma, sí. e digo, claro, que todos os estándares se Xa, cando cambian. vez se cambiou o norma A do RAE español? tamén a cambia moitísimo e non Sí. están con ese As debate, móndigas. non? Que, bueno, son síntomas de que algo non funciona Mm. ben, non? E esas cosas son as que temos que cambiar. Xa. Tamén, non sei que opinas disto, deste tipo de galeguidade que se está construindo a través de tópicos un pouco sin sentido, que parece que o que queren é prestarnos importancia, Bueno, non? A porque o nosa que queren é identidade. como fosilizarnos, non? Entón a identidade galega é como unha cousa dun museo. Xa. Folclórica, Xa, de non temos o antes, folclórico. ser galego e galega é ser contemporáneo, non? E estar no mundo, saber que tendencias hai, non sei, como os demais. Bueno, e aparte, así, como enlazando co tema da galeguidade, tamén hai moita xente que utiliza así como unhas trazas identitarias culturais como para basear así a súa propia identidade, como é as raíces celtas de Galicia e tal, como podemos ver ben nos fondos da campaña actual do PP, que dixo Trisqueis, máis Trisqueis, poñede cosas, Galicia grande, e como en plan, bueno, moi ben. Bueno, nos temos unha raíz celta, non? Está aí esa cultura, igual que están outras pegadas que despois tampouco teño moito interés en difundilas, non? Xa. Porque estaría ben que falemos do celtismo, tamén de que tivemos o primeiro reino de toda Europa, o reino suevo, ¿no? Que fomos aí innovadores tamén na forma de gobernar e que representamos unha sociedade que estuvo autoorganizada, ¿no? E que eso tuvo unha expresión logo, pues, por exemplo, en que teñamos o románico, ou que teñamos unha catedral como a de Santiago, non se entendería se Galiza non fora pues, un foco de poder económico e que proxectaba algo cara a Europa. Sin embargo, aí non hai ningún interés en investigar, non? Entón, o celtismo pois forma parte das nosas raíces, igual que pode formar parte do reino suevo, igual que pode formar parte de outras etapas históricas. Pero non podemos quedarnos atrapados no celtismo, non? Que non vamos volver os castros. Gaélico, bueno. Moi interesante, non? Toda a conexión que podemos ter pois, con Escocia, Gales, Cornualles, Irlanda. Estaba pensando en Bretaña. Na Bretaña, que a Bretaña é un sitio impresionante. Xa, moito tamén. Sí, pero ten máis frío que a nós. Pero ali ves, por exemplo, como eles colleron toda a súa cultura celta e fixeron deso un elemento de desenvolvemento económico e turístico. E nós aquí temos un potencial impresionante porque temos unha cultura castrexa brutal. Abandono. Os castritos, aí están, aí. Sí, uns centros de interpretación que non funcionan, que non atraen a nada, que non... Nos temos a cultura como para poder facer algo así, e sin embargo, vamos, ni la vamos visitar casi os de aquí. Xa, claro, sí. Nin a coñecemos, moitas veces. Porque hai un descoñecemento de nós mesmos moi grande. Sí, teño así unha pregunta, creo que é a pregunta máis relevante de todo o día, que creo que vai marcar un antes e un despois nesta conversa. Si mañá che foran executar, que pedirías ti de último menú? Mi má, espero que non me executen. Unha boa tortilla española. Vai ti, sabes? Espero que non. Pois mira, eu pediría unha cea mexicana. Eu sou super fan da comida mexicana. Nin pulpito, nin nada. Non. Así como última cea, pediríame unha comida mexicana. Vemos unha youtuber que é mexicana, que é ideal, faimos comida chamase Doña Ángela. Doña Ángela, pois teño que verla. De mi rancho tu cocina. Teño tamén outra pregunta que tamén é moi relevante. Cales son así as túas preferencias turísticas así en xeral? Xa vemos que ves así moi apropiada para a ocasión, así cun estampado así. Sí, está moi bonita, verdad? É máis bonita que a miña, que isto cusoume 5 euros nun rastro. Bueno, esta de mola tamén. O legundo tamén está moi bonito. Justo Harry Potter, non? Sí, me encanta. Pois mira, pregunta moi importante. Justo Harry Potter, sí, así me gusta. É que eu... das galaxias. Nunca vi. Nunca vi No, recomendanos unha película así xa que postos. Pues a Guerra das Galaxias, calquera delas. As antiguas ou as novas. Nunca vi a Guerra das Galaxias. Pues bueno, así en relación ao estilismo, preparamos unhas cantas fotos con estilismos así de varios políticos. Gustaríame que... varios políticos e políticas. Gustaríame que analizases un pouco o seu estilismo. Bueno, primeiro, despois revelaremos a cara. Pero xa sei quen é. Pero non me digas. En plan, comentar un pouco o estilismo e de que partido crees que é. Pareceme un estilismo de señora do PP. Porque, a ver, como sacas esa conclusión?
Pois polo collar. Polo collar, Polo- que iba a o decir. collar, E bueno, por unha cosa que é moi tópica, que eu xa o sei, pero polo rubio do pelo. Xa, é que ese rubio parece como en plan... xa. Que agora está moi de moda e moitas mulleres que o levan. Sí. Me parece moi ben que cada quen se poña o Xa. pelo da cor que queira. Sí, pero o collar delatouna por completo. Eu xuraría que Corina Porro. Ah, pois sí, como os veches? É relación co ton de pelo, collería como un ton azul ou algo así que lle fai como color complementario ca pelo, porque esta é como moi alaranxada e tal. Que me desmelena, esta A ver. tamén sei quen é. Joa, todas quen son. A ver, pero que che inspira o seu estilismo? Así, unha camisa así informal, unha chaquetilla, en plan unha americana? Va, tampouco me parece que sexa un estilismo moi bo, Non Un define- pouco señorón no fondo, non? Un señor, xa, en plan un Moi pouco de aburrido. moderno. Eu non sei Un pouco quen de é. moderno, pero sí un pouco, Pero sí. parece aburrido o estilismo. Non sei quen é, xuro. É Gómez Reino. Sí. Ah, vale. Sí, Como sí, sabías? Eu sou unha persoa moi observadora. Xa, Pero é un pouco, a min Que a pose teño moita parece... memoria fotográfica. E aparte que, claro, é que o que quero aquí é facer é como se identifica estilísticamente a xente para... Como Sí, se gráficamente claro, a xente, porque pero ao final a túa apariencia marca moito quen eres Sí. como persoa. A pose... A ver, isto agora xa é un pouco máis complicado. Esta é política. Esta é política. Ajá. Mira, pois esta non sabría decirte quen é. Pero o collar é moi bonito. É unha nova fichaxe. María Patiño. María Patiño, buah. Jo, non sei, o mellor é de Ciudadanos, pero non sei. No, Era é presentadora, sí. non? Claro que o estilismo non é representativo porque estaba de presentadora. Claro, de Pero presentadora. ni idea quen é. Pois é Noelia Otero, Eu non sei quen é. que está, sí, que se nas estrenó na listas lista do do PSOE. Ah, Claro, pero ni non- idea. Era presentadora? Sí. Ah. A ver, o Claro, vestido teñen está ben, pero... Sí, a ver, tamén. Bueno, un pouco sin máis, Se parece ve de de que non é, leftis. non? E o colar ese, non sei. Ah, pois a mí gustame moito o collar ese. Bueno, non o poño. Eu poría. Bueno, o Que pelo e a bueno, maquillaxe eu- moi ben, moi guapo, pero despois Sí. o resto do estilismo non No, vexo en así parte non moito, combina ben. Se non sabes combinar o colar co vestido, como vas combinar? Xa, a un verdade país que este de- rejilla. Verdade. É real. Real. Ah, e esta creo que tamén sei quen é. Pero, que te inspira así o estilismo, a pose así, en plan, Incluso como a Bueno, é foto, alguén cuadrada? así do mundo cultural. Sí, moi, Sí. moi profundo, moi intenso. Esta foto É unha Esa foto sí. de... Estou reflexionando, non? A ti, de que formación te parece que é esta? Do persona? BNG. Do BNG, pode ser. A ver. Tin, tin, tin. Ah. Sabía quen era. Xa, é que aparte que teño pelo, porque o pelo tamén é moi No, representativo. no, pero sí, pola pero pose, por... Xa, a ver, Bueno, esta este tamén sei quen Home, é. home, un fachaleco. Esta escollida especificamente polo chaleco, Parece dixen que eu. ven de caza. A ver, de caza? De caza real, sí. Xa. Sí. Un raposos, Un pouco así, xa, sí, un pouco así, un raposiño Hombre, se é do PP, colleron. é do PP É do total. PP. Home. Pero estilismo Que PP te inspira? total. Xa. Mira, O sea, cheira polo agua, pelo, verde. polo pelo O e por chaleco. chaleques, Xa. así A ver, verde, vamos de ver a cara, caza. que- Digo, calvo. Terrible, Joa. terrible. Digo, eu non é demasiado representativo, es que dixen, eu vou ir a máis abaixo na lista, pero dixen, Bueno, "Buah, mellor". rapazados. Había moitos con chaleco, pero dixen, mira, este xa Pero vai bueno, a ben. mí o estilismo que máis me gustou foi a do Venega. Sí, a verdade que é moi estilosa, a verdade. Sí, ela É sí como que en plan, leva. leva así con moita gracia, a ver, obviamente se vai tendo unha idade e tal, pero é moi estilosa, o sea, Tampouco é tan moi, maior. non é tan maior, obvio, a ver, non Cando ten chegues a súa 87 idade anos. non vas decir iso. Claro. No, sí que coñeces a xente en plan que, o sea, porque eu remo no club de remo é xente bastante máis maior que a mí. Sí. E din que claro, que ten como, sei, 50 e pico anos, pero que mentalmente que sigue tendo No, Trece. en plan, que non cambiou tanto desde os Sí, 30 porque anos. eu teño 42 e digo, antes parecíame que 42 era Xa, en plan, unha belloca xa. e agora digo, Sí, en plan contemporáneo, Ah, sabes? sí. super moderna. Home, xa tamén a coñezo. Pero que che parece o seu estilismo? Pois unha persoa así, nova, moderna, Que acaba de sair do Berska. Que acabo de ser... Malvado. Ese chaleco, Ah, esa chaqueta nada malo, Berska. e o fular sí que é moi de Berska, A tope, si ademais ten estilazo sempre. Realmente Bueno, esa foto non lle fai, pero non lle non fai lle fai justiza. Xa, Sí. non lle fai xusticia. Sí, esa sabía quen era. Tamén nova incorporación do BNG. Mm. Esta, Ah, pois esta diría que é do PSOE. Eu tamén. parece do PSOE, Non teño idea de porque... quen é. Pois non sei quen é, pero diría que é do PSOE. Pois... Non. No, a ver. Ai, non, Eh, mira. Luca Chao, Luca Chao de... En Común, Podemos, non sei que, non sei Bueno, canto. de Podemos, a Sí. ela, non? Sí. Pois mira, diría... Ves, talvez, mira, pensei que era do PSOE. Porque non lle vimos a cara, eu creo que se lle vira a cara que diría que é de Home. Podemos. Sí, porque sabes que- E isto? Do PSOE tamén. Do PSOE tamén?
Ese cabaleiro aí. Non me soltei unha vereda Abascal? En plan, esa nariz así puntiaguda, así. Bueno, ahora que o dices, un poquinho Ten na así unha nariz. nariz. Ainda que, bueno, eu se o vira sin a... o sea, se o vira por aí sin a cara, eu diría, porque esa chaqueta é así un pouco así de señoro, Sí, a chaqueta. Esa chaqueta. Eso hai, Tu melloría, Eso é PP, Outro día non me matei bastante ben, llevaba un traxe bastante bonito, Queda pouco tempo. Sí, Este esta tamén Nunca me é... fixaste os pantalóns Bueno, son estilismo manchísimos. é... moi adecuado para a Para ir a apagar actividade. incendios, verdad? Eu collería algo máis en plan ecuestre, A ver, unhas botas así de creo que uns castellanos montar. para ir a apagar lume o Xa. normal, non? Ou mellor un jersey en plan polo atado aos hombros ou así unha boiniña de golf. Ana Pontón sendo bloque para ir Gore-Tex fijo, no? Hombre. Gore-Tex. Mas Gore-Tex sempre se puxeron para ir a apagar o lume para o 17 de maio. Claro, Para todo, para todo. todo, para todo. A ver, Aí este quen está será? o candidato do PP. Sí, pero... Porque sabes que se presenta polo PP, non? Ah, sí? Ah, sí. Non por Vox. No, É que- polo PP. Uy, Ah, como pues non claro. sale, como non sale Como non nada, sale nos nada, carteles. solo sale Galicia. Este é o último. Esta tamén sei que é. Moi gallegueira aí ca Pero indumentaria. igual. Pa esa. Estuve aí rebuscando a ver cal coller, pero dixen esta... Bueno, esta é máis ben. auténtica, Sí. sí, porque sabes que eu xoguei baloncesto. Ah, si non está baloncesto? Ah, claro, Sí. pose alta e tal. Dicía, guau, tipo baloncesto, tal. Sí, pivot. Mítico. Pero xoguei moitos anos. Sí, a verdade que o estilismo está así, porque, a ver, non é para andar todos os días, pero bueno, así un de vez en Home, cando. para un día do partido, Mm. cando recuperemos aí ven os partidos da selección galega, Xa. xa verás, vai ser unha pasada. Pois Sí. moitas gracias así por vir aquí polo Barbance e tal. Espero que te acerques así algún día máis. No, un día pues vinche en temos Ribeira, bien, estabas temos- por ali, en sí, plan de aparte paseos. coñezo moito esta zona, que levei moito esta zona no Parlamento. Ah, xa, claro. Sí, é unha zona moi boa. Xa, eu tamén o creo. Sí. Das mellores da Galicia, Sí, sen dúbida, sí. sin dúbida. Pois, quedas convidada cando queiras, queres dar unha última mensaxe, o teu minuto de ouro, un... Minuto de ouro, veña, Home, un veña. minuto de euro aquí, ahora non Aquí pode ser no, porque claro. A ver, un Pero de bueno, unha un de mensaxe. bronce vale xa, un de No, bronce. eu o único que digo é que o 5 de abril temos a oportunidade de poder cambiar as cousas. Que é mellor ir votar o 5 de abril que o 6 lamentar. E se vamos votar todos e todas os que queremos un cambio galego, eu creo que vamos sorrir, vamos brindar, vamos ter moito que festexar. E sobre todo, que vamos gañar un país con futuro. Ah, se queredes ver a outra parte da súa entrevista, ide a canle do aquele, que está ali, e a todos os políticos que de calquera formación que queiran achegarse aquí, están convidados, de Vox non, pero do resto sí. Sí, aquí Inés Arrimadas que veña, non ten nada que pintar aquí, pero a gente tiene que mandar. Bueno, tanto como seguramente a que poñen. Así, tanto como a pintar a seguro co mismo, pero bueno. Pois iso, todos convidados, que aquí non pasamos discriminación ni nada, Veña, abures. Despedímonos todos de Sí. Singapures. Abures, abures, chaos, chaos, biquiños.